Ola, son Cala Laje Calviño de primeiro A. Estudo no colexo e esa Vou falar sobre Perla, a balea da serie de Bob Esponja. As baleas son animais vertebrados, pertencen ao grupo dos mamíferos e dentro dos mamíferos aos cetáceos. O nome vulgar da especie é balea azul e o nome científico é baleanóptera. As baleas respiran a través dun espiráculo que teñen sobre a cabeza, aínda que teñen pulmóns, e viven na auga, nos mares ou océanos. Teñen reproducción sexual e vivípara. As baleas tamén teñen outras características. Os animais de sangre que son... son animais de sangre quente. Son mamíferos máis, son os mamíferos máis grandes. Suelen medir entre 15 y hasta 7 metros y pesan entre 50 y 80 toneladas. Pueden vivir hasta 30 años y viven en grupos. Y hasta aquí, Homero Trabajo de Biología.